A Fundación Secretariado Xitano abriu oxe as súas portas en todos os seus centros de España nunha xornada informativa que tivo como obxectivo dar a coñecer o traballo que realizan e compartir un día festivo con todas as persoas que colaboran coa misión da organización. A Fundación atende en Lugo a unhas 300 persoas o ano. A visita consiste en mesas temáticas donde presentamos os principales programas que llevamos a cabo. O programa de educación promociona, o programa ACEDER, que é un programa de acceso ao empleo, hai unha mesa do programa de voluntariado e outra dos programas de atención social. Pero ainda queda moito por facer. Aseguran que o colectivo xitano ten moito que aportar á sociedade. Os xitanos somos moi polivalentes eh con mucha con mucha adaptabilidad y con mucho con mucho proyecto de adaptarnos a los nuevos tiempos. Tenemos un gran corazón porque siempre intentamos ayudar a la gente, cosa que la sociedad mayoritaria pues tenemos muchas barreras aún. Unas barreiras que pretenden derrubar coa información. He aprendido de los gitanos que son personas como cualquiera de, de nosotros, con as mismas necesidades, inquietudes, eh, bueno, una, una visión positiva que muchas veces en a calle pues, todavía hoy se encuentran con, bueno, pues, con estereotipos eh, que hacen máis difícil su participación social. Combater o desemprego e fomentar o acceso á educación e a unha vivenda digna son algunhas das accións que levan adiante desde a Fundación Secretaria do Xitano.